de Rafael Dieste que aparece no libro dos arquivos do Trasno o direito é sempre o direito e sobranme a min azos para sostelo meu se alguén mo quere tortear ou virar do revés pero hai cousas pareceme a min que hai que ver con anteollo de máis longa vista un que non quero nomear chamoume Parvo pondome a tolear de casos que el fixera así e asá, sempre barudo e expelido como compre a quen sabe do mundo. Tanta sabencia en tan pouca cachola xa me estaba amolando. Se non se interpoñen xentes da miña estima que ali había, non acababa aí o conto. Hai nos cativos de caletre, vos teredes, supoño, mellor idea do que é un home, un home limpa, limpa de escorias, tres fornos arreo e máis se cadrase, hai que entender as arroutadas e saber de que peito xurde. E así ou non é. E imos ao caso como foi, e que entre nós hai un compañeiro da bordo por aqueles tempos que non me deixará dicir unha cousa por outra. Ele era de coberta e eu das funduras. Fogoeiro, o barco grande é de tres fornos, aínda que entrado en anos era valente e moi sufrido. E ben, xa se sabe que cada fogueiro, así como lle vai cadrando a vez, ten que termar dos tres fornos, termar dos tres, máis librar de un só. Cada fogueiro limpa un distinto. Poñamos ti o, de, o da esquerda, eu o do medio, este o da dereita e outra volta o da esquerda. E deste xeito vanse amañando un trar do outro. Tal se fixo sempre nos barcos de Sacrás, en que teño andado que foron moitos e coido que en todos ha de ser o mesmo. Unha mañá cadrou na miña vez o estarmos perto de Marsella e de que se me achega o maquinista e dime hai que limpar os tres fornos. Os tres fornos, dixen eu, non será este home o que limpe os tres fornos, non a bufé, limparei o que me cadra e listo. Que teñen, que teñen que ser os tres? Non, señor, non serán os tres, eu non teño obriga de limpar máis que un, pero non ves que estamos chegando ao porto? Si, ben o vexo, ben dicindo que de que cheguemos haberá que desapartar a escoria dos outros dous e que non a deixando en porto guindar ao mar. Haberá que pagar botes para levála afora. Pois que os paguen, si, sí, señor, que os paguen, a compañía é rica. E máis eu non teño que falar de si é rica ou pobre. Abóndame con saber a miña obriga. Limparei o meu forno. O que non o limpo ben, asegurarei no traballo, mas fora diso non ha de haber outras novedades. Volta a me dicir que tiña que, arranxar, que arranxar os tres, volta a lle dicir eu que non. Voulle dar parte ao capitán, pois vaya, nin o capitán me fará limpar un forno máis, que teñen que pagar botes, estes coidan que son leigo no mar ou que son da lado monte. Nesto, alá se vai onde o capitán, pasa tempo e velaí chega de volta. Vense cara a min e dime, non limpe máis que un forno. O capitán di que non limpe máis que un e venlle a bonda. De súpeto, compañeiros, o peito virouseme un forno de carraxe. O lume debíame de sair polos ollos e pola boca toda a escoria das malas palabras que aprendín nos portos, en riba das que xa sabía deixémolos por banda, para non dar mal exemplo a algún rapaz noviño que me escoita. En fin, o diaño, en tempo de escasedá, cando lle chegan poucos condanados e todos do refugallo, demasiado vos, non se alpuriza tanto como é unha que lintre. Que non limpe máis que un forno, que non limpe máis que un, nin vostede, señor maquinista, nin o capitán, Saben que son eu, que venme a bonda un, si entre los tregos non limpo os tres, que non cheguemos a Marsella. Entendeu? Os tres, os tres porque non hai máis. Espínme de medio corpo para arriba e comecei a me debater cos tres fornos como tres canos bravos. Cando chegamos a Marsella, dixenlle o capitán, señor capitán, voume, ben veu que non me abonda un forno. Ben veu que a miña obriga era de limpar un. Ben veu que por non pagar botes hai que enquer castigar o corpo dun mariñeiro. Voume, veño pedirlle que me dé a conta. O capitán non me, dix, me quixo dar a conta e fume sin ela. Andiven todo o día por masella eh, adiante, pola noite non sei como fundar a un barrio de mala xente levaba moito tempo a encismar nunha tasca diante do meu vaso cando sentín que se me pousaba unha man no lombo e ouvín que alguén me dicía busqueiche todo o día, compañeiro. Que credes? Volvín ao barco, aquel que me puxera a man no lombo era o meu capitán.